unha veciña anuncia, di que leva xa unha década, 10 anos, atemorizada por unha persoa, Bernardo, que ademais é da súa propia familia, é a súa cuñada, que di literalmente que é filla do mal, Bernardo. Sí, nada menos que a súa cuñada está dicindo iso. Pois ojalá algún día poidan limar as diferenzas e arreglarse, porque non é nada máis bonito nesta vida que levarse ben. Pero, efectivamente, Marina é unha veciña de Randufe, unha parroquia de Tui, no Baixo Miño, que denuncia que a súa veciña e tamén cuñada, pois é a muller do seu irmán, xa falecido, leva anos realizando construcións presuntamente ilegais en chan rústico, levantando muros, facendo cortellos e mesmo descargando materiais pesados moi preto da súa vivenda. Afirma a Marina que estes traballos provocaron gretas na súa casa, tamén danos no patio e que mesmo lle tiraron cascallos cara a súa propiedade, chegando a taparlle parte da entrada da súa vivenda. Pero os problemas non quedan aí. Conta tamén que nunha ocasión a súa cuñada comprou ovellas que entraban na súa leira e que mesmo lles daba de comer marisco, provocando malos cheiros durante todo o verán, sobre todo. O alcalde de Tui, puxémonos en contacto co consistorio, confirma que existe un expediente urbanístico en trámite, aínda que explica que o proceso segue aberto e que por protección de datos non pode dar máis detalles. Hoxe estamos nesa parroquia de Tui porque Marina di que leva dende 2012 nun sen vivir, Belén. Pois sí, efectivamente, Marina o que nos conta é que leva desde o ano 2012 nun sin vivir por mor da súa cuñada que vive aquí moi próxima a esta casa, aquí nada, uns metriños, está facendo unhas obras e Marina o que nos conta é que esas obras están facendo a vida imposible. Témola aquí con nós, Marina, que tal, bo día? Que é o que está facendo entón túa cuñada que tanto a está molestando? Pois está facendo e desfacendo, e facendo un ruído que non pode estar deitada ni no sofá, porque coixes picos de barrena, un estremecemento de medo. Non podía nin cociñar, que me viña a terra toda para dentro da porxeira coa radial, cortando pedras dentro, os obreros, ela sin permiso ningúns. Chamamos a policía, a policía, veu a policía, e dixe que quería falar con ela, e ela dixolle que tiña permisos, e a policía dixo, bueno, se tes permisos, e resulta que o alcalde dixo que non ten permisos ningúns. Entón, sin permiso, aquí non hai un cartel que tiña un letreiro e dicía construye fulano de tal, faise responsable dos daños. Ela rompeu-me balados alá atrás, que estreba comigo, e que os patios acretaron, a casa acretou, o portal tamén non me cerrou nunca máis que a chave, nin comando, e eu non podo aguantar isto con esta señora. Non podo aguantalo, porque me poño enferma, que o outro día xe foi a urgencias, estuve en urgencias 5 horas, e fixeron unha inyección e pastillas, e a tensión non me baixou, porque poñome nerviosa e loca da cabeza. E eu desto vou acabar mal, porque tenemos que acabar mal desta maneira, porque ela non soporta como unha persona que sea legal, e que fala as cousas como é, pois me faja o cargo dos daños. Non se fixo o cargo de non, agora se me facendo máis, onde vamos chegar? Moitas gracias, Marina. Imos por aquí tamén falar con Anesia, que é a súa nora. Anesia, que tal, bo día? Isto levas aquí vivindo xa moitos anos, cando de feito ainda o home de Marina estaba tamén vivo. Isto remontase fai moitos anos. Ti que foi o que viviches aquí? Mira, uma pesadilha. És uma pessoa que meu sogro estava enfermito, sentava-se ali, ela, por o lado dela, muérete, hijo de tal, e isso que é seu próprio hermano. Ou seja, que se meteu com meus filhos, se nos mira marchar, se vem meter com minha suegra, sabendo que és uma pessoa maior, é uma pessoa enferma, que é pura maldade, e o que nos está sendo, pura maldade. Pois moitísimas gracias, xovedes compañeiros, esta é a situación que están sufrindo aquí nesta casa Marina e a súa familia.